Moi boa tarde. Bueno, estamos aquí para presentar unha obra que, bueno, a mí me parece excelente. A verdade é que chegou ás miñas mans e así como empecé a ler xa non poden parar. Pola súa xelidade, polo seu dinamismo, polo rigor en canto a investigación histórica. Inda que, bueno, non vou falar moito máis do libro porque xa estou comendo espacio a Roque que en sei quen. Pero, bueno, despois tamén estou moi contento porque volvo a toparme cun bello amigo, con Roberto Mera Covas, que ademais, bueno, estudiou Dereito, pero tamén estudiou Políticas. Tamén estudiou Ciencias Políticas e Administración, polo tanto tamén é un colega politólogo. E ademais tamén é un colega tenente de alcalde, co que ahora xa temos moitas cousas en común. E, en fin, e vellos loitadores e rebeldes con causa de causas que creemos que aínda non están perdidas. Xa que logo, pois, para min, de verdade, un placer ter a Roberto aquí en Cambados presentando esta gran obra que, ademais, creo que é moi apropiada, tamén moi acaída para os tempos que estamos a vivir, inda que, bueno, obviamente, pois mantendo as distancias, non? Pero con todo o drama que supuso naquele momento ter que, en fin, vivir a dureza da guerra con centos de milleiros de refuxiados, sobre todo cando se trata de galegos, como foi o caso despois da Guerra Civil, e despois xa ca propia Segunda Guerra Mundial no caso de Francia. Non vos vou falar moito máis, aquí vos falar Roque do libro, e nada, e despois deixaremos con Roberto que ten moitas cousas a contar, porque este traballo é algo tamén persoal para él, trátase tamén do seu tío bisavó e do que padeceu, e estivo, pois, tantos como polo menos, creo que foron 10 anos investigando para poder publicar este libro tan excelente e riguroso. Como les quedades? Bueno, se me permitís vou sacar isto, creo que aquí non, así mantemos unha certa distancia. Casi boas noites xa, e eu creo que antes de falar e para introducirnos no personaxe, creo que Roberto ten preparado un vídeo que eu tamén vin antes, e creo que é interesante, e despois eso xa nos vai axudar a todos a entender de quen estamos falando. E eu antes de nada, casi prefiro que presentes o vídeo e despois falo, se che parece.
Bueno, con este vídeo xa sabemos, nos poñemos un pouco en contexto, e eu tamén quero explicar un pouco como nace esta presentación. Fai unhas semanas me chama Roberto e me di que escribe un libro que o quere presentar en Cambados, no Salnés, e que me di se o presento. E me dixen que xa estaba un pouco retirada estas historias, de que a mí encantaba e tal, pero que quería saber de que iba o libro antes de dicirme si ou non, é normal. E me mandou unha información e a descubrir a Alejandro Viana, pois, e ver o perfil como vedes aí, eu creo que sin dudar dixen sí. Eu creo que hai unha xeneración non só perdida, sino escondida, esquecida. Hai unha xeneración que temos, creo que poñer sempre en valor e en actualidade. Estamos falando dunha persona que foi unha persona que tiña a súa vida, era un emprendedor, un empresario con compromiso social, unha persona progresista, unha persona que foi tamén desos homes claves para que Galicia tuvera o Estatuto do 36. E eu creo que é unha xeneración, é dicir, é un tipo de xente que parece que non existe. Moitas veces se di que en Galicia non existe xente emprendedora, pequena burguesía, que non está comprometido co galeguismo. Eu creo que hubo ese sector, e hai, non? E foi, como moitas cousas relacionadas con Galicia, agochada, esquecida, ou polo menos non actualizada, ou que non se quere falar del. Digo os mexicanos que se non se fala dunha persona está morta. Pois eu cando vin isto foi cando me dixen: Roberto, eu quero falar do teu tío avó, quero falar deste personaxe, porque ademais é algo que sempre influiu en min, non? Tuve a suerte de conocer a Díaz Pardo, e el un día me explicou que unha das súas misións non só era sargadelo, non só era crear empresas, sino que era manter viva a memoria de moita xente que no ano 36 tuvo que fuxir, que tuvo que exiliarse, que ten un valor, que iso era o que era para ele Edicións Castro, non? Eu sempre digo que hai moito galeguista, xente de esquerda, republicano, que todavía a maioría da poboación non o conoce, e que hoxe temos certas calidades de vida, temos o estatuto gracias a que esa xente se comprometeu, e aí está. Eu creo que hai xente como Paz Andrade que tuvo unha gran proyección, e creo que eso en Cambados nos temos que sentir orgullosos. Cambados apoio e está poñendo en valor a través da Fundación Plácido Castro a xente que tamén traballou en esa línea, que é contemporáneo de Alejandro Viana. E tamén a Ramón Cabanillas. Hoxe estamos aquí debaixo do Museo de Ramón Cabanillas. Eu creo que Ramón Cabanillas, polo menos eu e moita xente da miña xeneración, tiñamos unha imaxen del que era un señor vello. Como moitos, non? Os galeguistas eran señores maiores, vellos, que non pintaban nada, que xa ou non existían ou eran tal. Eu creo que a importancia que ten este museo, aparte de outras moitas, é que nos puxo en valor a un Ramón Cabanillas mozo, elegante, con empuxe, que é un home clave, que todavía é moi desconocido para Galicia e para mesmo para os cambadeses, a importancia histórica que tuvo non só como intelectual, non só como poeta, sino como político ponte, xente esquecida. Por eso que Roberto queira falar e escribir un libro sobre o seu tío avó, se non me equivoco, o tío bisavó Alejandro Viana, pois eu creo que é algo que eu dixen, quero estar aí, quero aportar meu gran de area, non? Despois de que Acetín, e foi por todo eso, todo o que Acetín, despois tamén direi por qué, que a ler este libro hai unha cousa que digo, joder, esta xente que tanto arriscou na súa vida, tanto perdeu, tantas cousas fixo, que o mantiña, non? Eran valores, e un desos valores era valores de irmandade,
de proxectos comuns, máis alá das diferencias. Eu con Roberto, con Tino, con moitos dos que están aquí, tamén teño proxectos comuns ou teño ilusións, e eu creo que hai que aprender desta xente que tuvo valores e arriscou a súa vida. Arriscou moitas cousas, e creo que hai que manter sempre un proxecto de seguiron adiante sempre, non? E intentando facer país. Cando empecín a ler o libro, que mo pasou o luns, e o lín estes días, tuve unha sensación, porque o lía pola noite e tal, a mesma hora despois de ver os informativos da tele e despois de todo o día, e me pasou unha cousa curiosísima. Xa dixo algunha pincelada aquí Tino, pero que esta é unha historia que empezas a ler e estás falando de xente que sufreu unha guerra que non se esperaba, que truncou a súa vida cotidiana, de ser empresario, de ser querer generar prosperidade, dun home que era copropietario dunha conserveira, que fundou el pueblo gallego, e a súa vida truncada, que despois foi resistente nunha guerra, que despois foi refuxiada, de que despois se tuvo que exiliar con 500.000 personas máis que saliron polo Pirineo. Todo iso é o que estes días estamos escoitando nos informativos da tele, da radio, nos xornais. Hoxe, cando lía as últimas páxinas, leía un capítulo que conta de cando estaba en Francia, non? Que era o agobio que sentía él de que cando estaba en Francia, xa despois de moitas vicisitudes, e era que viñan os nazis, viña Hitler a ocupar París, e él tuvo que cruzar todo o país para buscar unha saída. E ao mesmo tempo que estaba lendo eso, estaba escoitando na televisión que había familias ucranianas que estaban cruzando o país para buscar o exilio, non? É dicir, era algo que, porque se estamos falando de valores, se estamos falando de historias máis alá dunha cousa puntual, estamos falando do dolor da guerra, do dolor do exilio, do dolor de deixar a súa terra, non? Despois hai unha parte que aí o conta Roberto, que o digo ao principio, porque ele tamén desconocía a seu tío bisavó, non? E que é o que foi en conversacións con seu avó, casi ao final da súa vida, cando lle descubre a Alejandro Díaz, non? E ele fala varias veces de que sinte emoción por descubrir a unha persona que desconocía, non? Roberto, ou moitos que estamos aquí, que temos unha información, que estamos comprometidos e hasta desconocemos a membros das nosas familias ou xente, non? Teño unha pequena anécdota, lle contaba de que meu pai nos últimos días que viveu e tal, tuve como un señor se acercou a él e lle contaba, lle daba as gracias e eu non entendía nada, como meu pai pagou o viaxe a un de Cambados, que era socialista ou anarquista e tal, e lle pagou o viaxe porque a Argentina, e para que pudera escapar e que lle pudera ter a súa vida. E o que lle veu a darlle as gracias a meu pai nunca me contara esa historia, era o fillo, porque viña a traer os restos, as cinzas de seu pai, non? E que ele conocía a meu pai, que tuvera esta ilusión de verme a min na tele, que se dicía, ese é o fillo de tal. Por eso, non? Son historias que hubo de solidaridade entre a xente e que non se facían por esa irmandade que no fondo hai que manter, non? Logo, hai esa emoción, o teu sinto. E despois hai unha parte de emoción e hai unha parte de realidade que aquí no último capítulo, non? Si ti sintes a emoción de descubrir a este personaje e despois ao final, eu non os vou a contar, despois ele xa contará máis do libro e tal, ao final, xa cando está en México, este señor que estuvo en Vigo, que foi, como vedes aí, deputado por Esquerra Republicana, coautor do Estatuto do 36, foi un dos que presentou o Estatuto do 36, o 15 de xullo, que tuvo que exiliarse, estuvo en París, sobre todo, e despois terminou en México. E cando está en México, di aquí,
pero exiliado é unha traxedia. Viana ten que renunciar a vivir na súa terra por razóns políticas. Aos seus 64 anos debe afrontar e iniciar unha nova etapa na súa vida, fixar a súa residencia, buscar un medio de vida, establecer novas relacións sociais, refacer o seu fogar, reconstruir relacións familiares, manter as sinais de identidade no seu desterro. É dicir, como unha persona que o único que fixo por ser comprometerse, ele era empresario, tiña ideas, tiña valores, era un señor emprendedor, pero que despois tamén vou falar de todos estos. É dicir, era un empresario que hoxe sería hoxe se fala da empresa sostible. Unha empresa sostible é aquela que respeta o medio ambiente, aquela que respeta os seus empregados, aquela que ten valores e ten unha responsabilidade social. E iso é o máis moderno ahora no século XXI, o máis moderno actualmente, no mes de marzo de 2022. Pois estes eran empresarios con esa vontade sostible, con este compromiso que hoxe nos enseñan na universidade, eles xa o fixeron 100 anos antes. E por iso digo que, en cambio, este foi un señor que tuvo que deixar Galicia, tuvo que deixar España, tuvo que vivir en Francia perseguido, ao mesmo tempo mantendo esa labor de sacar a casi 17.000, sacou a 17.000 refugiados da República, que os levou para, sobre todo para América, para México, para Brasil, para Argentina, para Estados Unidos. É dicir, é un home que comprometido e que aos 74 anos en México, imaginaros, ten que empezar a súa vida. Que iso é, e empezou a súa vida, por certo, empezou no mundo farmacéutico. E a farmacia tamén ten hai moitas historias de as mulleres farmacéuticas, foron aquelas pioneras que pediron o voto, moitos farmacéuticos nos anos 30 en todo o Estado español estuveron moi comprometidos coa República, coa libertad, coa cultura, en Galicia igual. E el, pois foi aí un tema a estudiar, porque eu creo que era algo vanguardista en aquel momento, e esta xente era vanguardista en Galicia, en México ou en Estambul, é dicir, e se compromete con todo eso, non? E é un libro de emocións, un libro honesto, non? Despois ten outra, eu creo que Roberto fixo este libro e aquí pon in memoria, non? E ao final conta que o seu Alejandro Viana morreu no 52, e dicía, joder, un ano antes de que se inventou a primeira festa do Alvariño, non? E no 54 o presidente da República no exilio fai un discurso e que di así, non? No seu discurso diríxese aos exiliados e ao mundo con reproches da comunidade internacional. A comunidade internacional que, en vez de combatir a Franco, pois comenzou a convivir con Franco, non? Me recorda moitos días a polémica tamén actual, non? E el pedía, este presidente da República no exilio, decía de que facía un discurso coa esperanza en que algún día se escribira a historia da guerra e do exilio para facer justicia a todos que viron chegar ao final dos seus días no desterro. Eu creo que ti, non só por emoción, non só por teu familiar, quixestes cumplir este mandato de que se dera xustiza ás persoas que morreron no desterro. Xa para terminar, vou a facerlle... Bueno, este é un libro que para min ten unha característica, non? Que eu creo que este verán tamén lín o libro de Un señor elegante de Suso de Toro, que conta a historia da familia Baltar, unha familia que desde o século XIX ao XX, pois protexeron, foi a familia que protexeu, era unha familia tamén de emprendedores, do mundo sanitario, farmacéutico, despois tuvo o primeiro hospital, o hospital privado, casi pechou o seu hospital privado para que en Santiago houbera o que se chama hospital provincial, porque cando pecharon o hospital, pois ese outro señor que, como Alejandro lo digo,
e aí me ven outra vez Díaz Pardo, a Alejandro Viana, este señor, a familia Baltar de Santiago e Padrón, que hoxe darían para series de Netflix, para series de televisión. E aquí, en este libro, que para min está fixo, vai ao detalle, casi conta día por día, hai cousas que casi hora por hora, ao conflito. Tampouco non é todo epopeia, tamén conta como as diferencias políticas impiden que se faga a labor, pero que ao final, pese ás diferencias políticas, se fai a labor. Todo eso. Eu creo que empeza moi ao detalle e despois coas follas, co transcurrir do libro, pois colle ainda máis importancia, non? Non hai que quedarse só ao principio. Eu, se lle tuvera que facer unha crítica ao libro, eso non que a veces é que eu me quedín con ganas de saber, falas con todo o detalle aí para, xa digo, para facer unha serie de como se están facendo en Irlanda, en Estados Unidos, en Italia, en Escocia, de personas contemporáneos a Alejandro Viana, aos Baltar ou outras sagas familiares comprometidas. Solo para min, eu me quedín con ganas de saber máis de Josefina, da muller de Alejandro. Eu creo que a min me falta esa visión da muller, e como aquí diz que pode haber que vas a complementar, a min, porque hai dúas fotos, vou agora, xa para terminar, de citar aquí 3 fotos que para min son moi importantes, non? Porque sí, pois que esta señora e este señor sean uns considerados uns radicais, peligrosos esquerdistas con este sombreiro de copa, da familia conserveira e tal, pois é que nos din. Pero a mí que esta señora eran mozos en Vigo e se enamoraron, tuveron seguramente ilusións, non tuveron fillos naturais, pero adoptaron casi a 6 fillos, se unos conta, non? Fíjate que señor máis peligroso, non? Pero me enterneceu esta foto. Aquí. El en unha cadeira de rodas, xa en México, xa que el sabía que eran os seus últimos días, pero ele estaba lá. É dicir, como ela que lle dou a vida, a oportunidade de emprender, de facer. Non sei nada máis dela, pero me quedou. Despois me dedicas un párrafo que di que Josefina, que estuvo durante el, que estuvo en Madrid, Barcelona, Francia, exiliouse e tal, ela quedou en Vigo. E solo na última etapa xa en México, cando el di esa, cando describes que aos 64 anos se ten que reinventar, creo que foi cando Josefina, intuyo, que se foi para México e estuvo con el hasta os últimos días, non? Que amor, non? Que había aí, non? Que se mandaban postales, non? A forma de comunicar non había WhatsApp, non había Telegram, había... Me gustaría saber máis dela, porque aí tamén hai unha historia que non é aquilo que detrás dun home hai unha gran muller, que ao lado dunha muller a veces se fai un gran home. E eu creo que eu te invito a que nos fales máis del para completar a historia. E a última foto, para min, que é unha lección e que me levou tamén a última reflexión que vou a facer, é que é unha foto conocida, pero non por conocida esta foto que moitos conocedes, que é o día en que os deputados galegos, Castelao e de Esquerda Socialista, seguramente do PSOE, de todos os partidos que se comprometeron co Estatuto do 36 o 15 de xullo, 3 días ou 2 días antes do golpe de Estado de Franco, entregan nas Cortes para ser aprobado. Por iso xe somos unha nacionalidade histórica
temos un estatuto de primeira con todas as súas deficiencias, pero que fixo que hoxe teñamos sanidade, educación, que nos podamos parcialmente autogobernar. Eu creo que foi un gran avance, un estatuto que, según moitos, todo no que é a parte económica e financiera máis avanzado do 36 que o actual, pero é unha lección que estos señores, que moito deles decían que non existía esa pequena e mediana burguesía comprometida, si existeu, si fixeron codo con socialistas, con nacionalistas, con xente republicana, fixo un estatuto e fixo un proxecto de país no cal seguimos nos vivindo. Eu creo que é unha lección que hoxe temos que ver, que hoxe temos que ter, sigo convencido cada vez, non só pola historia, polo presente, de que hai que facer proxectos políticos interclasistas, plurales, que cheguen a amplios sectores para avanzar socialmente. Porque se ao principio falaba que os valores foi o que levou a que esta xente aguantara tantas cousas na súa vida, creo que hoxe temos que seguir o valor de seguir construindo conxuntamente. E eu creo que o testamento, o legado de Alejandro Viana, de moitos Alejandro Viana que tamén hubo, máis comprometidos ou menos, é ese estatuto que nos dá un proxecto común. E iso fixo, como mandaba o presidente republicano en seu discurso de México, non se ten que esquecer e ten que vivirse. Isto é o que eu saquín, un libro contemporáneo da lectura deste libro e de tua experiencia. Non sei se foi coordinado co que ti querías expresar, pero bueno, o que é máis importante, apunta o de José Luis. Moitas gracias por aguantar este pequeno libro. Bueno, boas noites a todos e a todas e moitas grazas por vir hoxe a esta presentación do libro Alejandro Viana, un galego ao fronte do rescate dos refuxiados republicanos. Grazas a Roque e a Tino pola súa presentación e ao Concello de Cambados tamén pola súa colaboración. Bueno, para mí a máis é unha satisfacción estar en Cambados porque, ainda que foi pouco tempo, vivín aquí entre os 3 e os 6 anos e ainda teño bastantes lembranzas, ainda que non sea máis que polas fotografías e algunhas que teño grabadas ainda na cabeza, e teño así un cariño e un recordo bonito e especial a esta vila, non? Bueno, eu, para min, sempre empezo estas presentacións comentando algo así un pouco persoal, que para min escribir este libro foi realmente o máis importante que fixe na miña vida, polo menos ata agora, non o feito de escribir un libro, que tamén é algo novidoso, nunca antes escribira un libro, por tanto é algo inédito na miña vida, senón o feito de rescatar do esquecemento a Alejandro Viana, meu tío bisavó, porque foi realmente todo o traballo que culminou no libro, pero todo o traballo de investigación que hai previo, foi como, digamos, abordar a resurrección dunha persoa, non? Me xenerou a sensación de que estaba resucitando a alguén, non? De que estaba traendo a vida a unha persoa que estaba morta, pero morta non máis, no sentido máis profundo e máis duro da palabra, non? Iba reconstruindo a súa vida peza a peza a medida que iban aparecendo cousas, e tiña esa sensación, non? De estar insuflándolle vida a alguén que nunca existira para mí realmente e que non existía para ninguén, ni prácticamente nin siquiera para a súa familia, non? A maneira de rescatalo foi efectivamente a través do meu avó. Me vades permitir que nesta presentación, ou iniciar a presentación, que poña aquí unha fotografía do meu avó Ponciano Mera Viana, que era sobriño de Alejandro Viana, porque ele de alguma maneira é precisamente o enlace entre aquel pasado e o presente no que traemos a Viana entre nós, non? E de feito poño unha foto que tamén o conecta con ese pasado. A foto que está ao lado é o meu avó na Guerra Civil, no frente de Teruel, no bando franquista. Eu de pequeno pensaba que o meu avó fora a guerra no bando franquista porque optara por ese bando. Claro, aquela non sabía que non se escollía bando en Pontareas no ano 36, entón tiña un pouco ese prexuizo de que o meu avó debía ser desacordo. Logo xa me din conta que en absoluto, non? Máis ben o contrario, a familia máis ben de orientación republicana. Pero, dende moi pequeno, eu sempre, ao ir a casa do meu avó,
sempre escoitaba falar a él, ao meu pai, sempre se falaba do tío Alejandro, non? O tío Alejandro, porque fora diputado, entón era como algo para presumir na familia, tivemos un diputado na familia, e que morrera en México, pero nada máis, non se dicía máis nada, nin de que fora diputado, nin por que acabara en México. E eu, entre que era pequeno e ainda que logo xa medrando, tiña un pouco tamén o prexuizo, mo fora da guerra con Franco, e isto sería procurador das cortes franquistas e sería para México emigrado, como tantos outros da familia que acabaron en América, non? E así foron pasando os anos, ata que un día, cando xa ten unha formación política e histórica mínima, de casualidade, porque foi unha pura casualidade, pois un día fixen a ecuación na cabeza e dixen, para, vamos a ver, deputado en México, México foi o destino dos exiliados, cando xa ten esa información, a ver se foi ser un deputado republicano e se tivo que exiliar. Entón, pregunto ao meu avó que me confirma que efectivamente foron deputados republicanos. E o meu avó saca entón a carpetiña onde tiña cousas aí guardadas que nunca antes sacara. Estou falando xa de principios dos anos 2000, eu xa tiña casi 30 anos, o sea que xa pasara tempo máis que da bonda. Afortunadamente o meu avó viviu hasta os 101 anos, hasta o 2013, e entón pois permitiu que ese pequeno legado que tiña aí se conservara e mo transmitira. E xa con a carpeta onde apenas, bueno, eran algunhas fotos que tiña el de recordo de Viana en México, algunhas anotacións mecanografiadas por el que lle pediran na Enciclopedia Gallega que non se chegaran a publicar, e un pequeno artigo do Faro de Vigo, destes artigos de memoria histórica dos anos 90, de recordando a historia de Vigo 100 anos antes, donde se falaba del como un personaxe importante da historia de Vigo e se facía unha pequena referencia a un labor humanitario en Francia depois da guerra, tal, pero así sin moita, con certa vaguedade, pero bueno, suficiente como a decir, cuidado, aquí hai un personaxe, xa simplemente que fora diputado republicano nos Estados Unidos, xa para min xa era interesante de por sí, pero ademais había eses outros datos, non? Bueno, a partir de aí, bueno, que saibades tamén que era moi apreciado na familia, ainda que non se falara dos seus antecedentes políticos. A todo o meu irmán pequeno chamas Alejandro en memoria do famoso tío Alejandro, hai moitos máis Alejandros na familia, todos precisamente derivados dese afecto e dese cariño, dese reconocimiento que tiñan o que eran daqueles seus sobriños, que prácticamente todos o coñeceron hasta os 23-24 anos, que era a idade que tiña o meu avó no 36, cando xa nunca máis volveu a mirar por diante o seu querido tío, non? Bueno, eu a partir de aí empezo a investigación, primeiro falando coas fontes orais, había que darse presa, lamenteime de ter chegado tarde porque a medida que fui investigando fui descubrindo que persoas que me podían ter informado, que o tiñan coñecido, morreran na década dos 90, e por lo tanto xa non tiña esa posibilidade, pero ainda quedaba xente da familia, tanto da familia carnal como da familia política, e algúns exiliados por aí que tamén o coñeceran, que tiran trato con el. Entón, bueno, recoller toda esa información con rapidez e, de paso, todo o que hubiera documental nese ámbito familiar, que non era moito, non? Desgraciadamente. Pero, aínda así, apareceronme cousas, e é unha que non me resisto a comentar como anécdota, son estas fotos, e moitas máis. Un día chamou a unha sobrinha política del, e comento que estou investigando, que quero saber se teñen materiais, cousas, fotos, cartas, etc. E me di que sí que teñen un álbum de fotos, e digo, se me permite facer unha copia esas fotografías, e me di que non, que me regala o álbum, que mo manda, porque está ali nun fallado esquecido e calquer día iso mellor o tiran calquera, porque non me daban así moita importancia e moito valor, non? Me mandou un álbum que é unha xoia con 50, 60 fotos impresionantes dos anos 10, 20, 30, 40, hasta o 52, que morre, e unhas son estas que estamos ahora aquí vendo, e outras que iremos vendo. Continuei todo, bueno, esta por exemplo, en Mandarín Balneario, nos anos 20, hai moitas así en balnearios que eran onde esta xente, digamos, pudiente, non? Con esa capacidade económica, pois veraneaban e pasaban o seu tempo libre. Outra máis en Mandarín Balneario, unha foto moi curiosa. Na da esquerda está co Dr. Corval, que os que teñen relación con Vigo sonará, que hai unha rúa do Dr. Corval, o doutor dos pobres, era íntimo amigo de Alejandro Viana. Ben, e continuei durante moitos anos, efectivamente, con ese traballo de investigación, en arquivos no Estado, en Galicia moitísimos arquivos, investigando toda a súa vida, non só dende o 36, que no que se centra o libro, sino dende que naceu en 1877. En arquivos do Estado, en Salamanca, en Madrid, en arquivos de forzas políticas como o PNV, en Bilbao, en Alcalá de Henares, en Portugal, en Francia, en México, en todo tipo de hemerotecas, todo o que era prensa, sobre todo anterior ao 36, tamén empecé a topar moitísima información sobre a vida de Alejandro Viana, incluso en libros de memorias de exiliados, tanto exiliados recoñecidos como exiliados anónimos, que decidían, cando chegaban a América,
escribir as súas memorias, as súas vivencias da guerra, do exilio, e donde moitas veces en libros descatalogados da Biblioteca Nacional atopábamos, a base de buscar sin índice onomástico incluso, nesa obsesión por intentar atopar información sabendo que podía vela, e efectivamente había, referencias a Alejandro Viana de persoas que tiveran trato con él, que o coñeceran en Francia, que lles axudara a sair, e que nos iba, digamos, contribuindo a completar, a topar todas as pezas dun puzzle, porque ao final a vida dele foi como un puzzle que se foi reconstruindo con moi poquinhas pezas e que ao final está conformada por milleiros e milleiros de pezas obtidas a través desa investigación. Ao final, o que constatei en 10 anos foi que o rastro documental que deixara era espectacular, antes do 36, pero tamén depois do 36, sobre todo por ese labor humanitario que desenvolve en Francia. Ainda que foron sobre todo 10 anos que me permitiron ter xa un material que posibilitaba redactarse a un traballo de investigación e a partir de aí empezar coa idea do libro, en realidad a investigación continuou e continúa, e eu creo que non se vai acabar nunca, non? Xa levou 20 anos e aí nestes días atopei cousas novas que eu descoñecía por completo. O feito que nos últimos anos este avanzando con todas estas novas tecnoloxías, internet, a digitalización de documentos, fai que antes cando investigábamos íamos a arquivos e cos índices, pois máis ou menos con pistas que podías ter, buscabas así con unha certa fiabilidade onde podías medio atopar algo, e eso sí, a base de atopar e revisar miles de documentos, agora se van digitalizando documentos con palabras clave, e entón a través de internet é moi doado atopar cousas que un mellor descoñecía. A mí pasoume por exemplo, un caso moi ilustrativo do que estou dicindo. Hai poucos anos, facendo búsquedas que fago periódicamente, de repente atopo 30 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado, que fora presidente da República Portuguesa, cando estaba exiliado en Galicia na Guarda, a raíz da ditadura de Salazar, que me permiten descubrir que Alejandro Viana era íntimo amigo del, era súa anfitrión en Galicia e, ademais, axudaba incluso económicamente os exiliados portugueses que estaban refugiados en Galicia. A mí nunca se me ocurriría ter ido a Fundación Mario Soares, o Arquivo Bernardino Machado, que é onde estaba este material, porque non tiña nin a máis mínima pista, nin a máis mínimo indicio de que tivera unha relación Viana con este señor. E, afortunadamente, a digitalización desos documentos permitíronme atopalos e que aparecera unha nova peza que non botaba en falta, obviamente, non me faltaba esa peza, pero unha nova peza que hubo que facerlle un oco nese puzzle, non? Bueno, a partir de aí, como digo, unha vez xa obtida moita información e documentación, xa había suficiente como para redactar a súa vida, non? Empezar a escribila. E fixei un traballo de investigación moi denso e moi extenso. Este libro ten 260 páxinas. Se ese traballo o pasáramos a este formato, serían sobre 1.600, 1.700 páxinas a biografía del, non? Se vos podes imaginar, por tanto, o intensa que foi a súa vida en moitísimos planes, moitísimos aspectos. Bueno, afortunadamente ese traballo pude lerlo o meu avó, que descubriu casi 80-90% do que descubrira el non o sabía, obviamente. Tiven tempo de lerlo pouco a pouco, durante moitos meses, non ten un atracón. Aguantou hasta os 101 anos, creo que foi para escoitar toda a historia completa do seu tío. E logo, a partir de aí, publiquei algúns artigos, salín Pontareas, para un pouco empezar a dar a coñecer a figura de Alejandro Viana, que é absoluto descoñecido, por suposto, e xa foi cando empecé a pensar na idea de que había que popularizar a súa figura e darla a coñecer, obviamente, a través dun libro, non? E, bueno, aí se plantexa un reto complicado, sobre todo complicado para unha persoa como a mí, non? O primeiro, resumir ese traballo, non? Eu de resumir, espero hoxe non dar exemplo, pero resumir son bastante torpe, non? Pero empecé o traballo de recortar con bastante dor, porque así que vas cortando, pois, como que che vai doendo, ademais, non sabes que recortar, porque todo che parece importante, e cada vez que estás recortando algo, te estás dando conta, estás privando a un futuro lector de esa cuestión concreta da súa vida. Pero, bueno, unha vez que collida esa dinámica, pois, eu mesmo fui consciente de que era fundamental reducilo a unha extensión que fora asequible, non? Eu non quería era ter un libro de tropecientas páxinas que ao final se o compran 4 amigos e o poñen nunha estantería e nin o len e ao final lle interesa a 4 investigadores que si lles pode interesar o detalle que aparece nese traballo de investigación. Por tanto, había que resumilo
E resumirse resumiu, porque ademais tamén recortando unha parte da súa historia, evidentemente, porque todo o 36 para atrás non se conta máis que o principio en 3 páxinas, un pouco para contextualizar. E logo o segundo reto era intentar facer un traballo que fose ameno, que fora entretido, non? Claro, eu, así de dotes literarias, moitas non teño. Eu me dedico a escribir demandas judiciais e notas de prensa, pero escribir un libro non era así unha cousa que a priori me parecera doado, e o traballo era moi denso, moi académico, con unha linguaxe moi académica, con moitísimos notas a pé de páxina para citar as fontes de onde sacaba cada afirmación que eu facía nese traballo. E durante un tempo estive na batería, bueno, como fago para traducir isto a outra linguaxe e outro xeito? E ao final, se se conseguiu que realmente sexa un libro entretido e ameno, que é o que me din os amigos, non me fío moito deles, pero hai xente que non coñezo nada, non me din, será que é certo. Non foi tanto mérito meu como o valor dos materiais que conseguín atopar durante esa investigación, non? E un momento que me din conta, dixen, para que vou estar eu intentando ver que forma lle dou, como redacto isto, se os personaxes cando falan eles nas súas cartas, na correspondencia, nas memorias, nos documentos oficiais, incluso os servicios secretos franquistas, daquela época, claro, falaban, non como se fala hoxendía, escribían, sobre todo escribían, dunha forma que non ten nada que ver como escribimos hoxendía. Escribían realmente con un estilo casi literario, coidando moitísimo o vocabulario, con un tipo de expresións que lle dan ese punto literario. Entón, un momento que me di conta, dixen, pero para que vou eu a contar o que di Viana aquí, se ele o conta moito mellor, e o redacta ademais con un estilo bonito, que parece que estás lendo unha novela, que estás lendo, porque ademais como a historia é bastante épica, pois aínda lle dá máis ese valor, non? Entón decidín reducir o mínimo a miña presenza no libro, organizar os materiais, botar man de cuestións literais, de diferentes fontes, como dicía, e eu simplemente organizalo e facer unha liña argumental coherente, áxil, estruturado por capítulos que sexan curtos, que lle den unha certa rapidez, e poñer os protagonistas a falar, porque ademais xenerabas ao final unha sensación en momentos casi de diálogos, non? Parece casi como unha novela, máis que un ensayo, unha biografía, donde un fala, outro contesta, e, bueno, hai por momentos que tes un pouco esa sensación, onde estás vendo unha novela. Antes dicía que entre as fontes que permiten facer iso está, por exemplo, as autobiografías, as memorias. Eu tiña un punto escuro cando estaba completando ese puzzle, me faltaban unhas pezas, que era cando Viana se despraza a Burdeos escapando dos nazis que están a punto de entrar en París. E eu non sabía moi ben que pasara con ele en Burdeos, tiña algún dato, pero moi poucas cousas. E onde o atopo? Pois como unha peza de puzzle que encaixe perfectamente e que só me aparece aí, non me aparece en ningún outro tipo de información, un libro do que fora presidente do Banco Exterior de España, Ramón López Barrantes, que chega a Burdeos e no seu libro conta como se encontra con Viana, como lle pide axuda a Viana, incluso di o que Viana lle conta a él, e incluso pon a Viana falando en primeira persoa, reproducindo o que supostamente eran as frases literais de Viana que lle transmitía, donde incluso Viana transmitía os seus sentimentos, como estaba vivindo ese momento anguriante dos alemáns xa a punto de chegar a Burdeos, donde todo se desmoroaba, non? Bueno, o libro, en todo caso, é un libro riguroso desde o punto de vista documental, todo está baseado en documentos, non se cita de onde sae todo, se cita de onde saen as cuestións literais, as outras que eu afirmo están baseadas en documentos, logo direi onde se pode comprobar, e incluso cando podades ver alguna cousa que poda asemellarse a unha licencia artística, non pensedes que é nada inventado por min. Hai unha pasaxe, por exemplo, cando escapan de Figueres para cruzar os Pirineos, donde digo que era un día soleado, que collen o coche, marchan, hai bombardeos e tal. O de que era un día soleado non foi unha cousa que me invento eu para que quede así bonito no libro, sino que está basado nunha fonte oral, que de feito está máis en YouTube colgada, unha señora que naquele momento estaba con Alejandro Viana compartindo ali esa vivencia, e ele é a que di que se diera un día soleado, por lo tanto, ese día non llevou a discutir, non? Ben, e por último, feito o traballo de resumilo e darlle outro estilo que non fora académico, faltaba tamén que o publicara. Tive a sorte de que a editorial Belagua, unha vez que leo o traballo, encantoulle e entusiasmouse coa idea tanto máis que a min, e ademais creo que fixeron un moi bo traballo do punto de vista editorial, do punto de vista, bueno, ademais de que me axudaron a mellorar, non? E revisalo. Bueno, a maquetación, bueno, creo que é un libro bonito, un libro, por sobre todo os que nos gustan os libros, pois é un produto moi ben coidado, non? Bueno, dicía que, claro, que doía, non? O de recortar.
e privar a xente de saber máis cosas de Alejandro Viana. Bueno, ao final topamos unha solución, grazas tamén a estes avances tecnolóxicos dos últimos tempos, non? Que foi facer unha páxina web, non? Aquí hai uns pantallazos, unha páxina modesta, pero moi práctica, sobre todo para o que perseguimos. Entón, aí está toda a información, aí están todas as fotografías que existen de Alejandro Viana, que tamén me poden permitir identificar a personaxes que non sei quenes son, entón está ben dalos a coñecer, poñelos públicamente, e en breve estará, porque estamos intentando ahora coordinar ben coa estrutura do libro para que sexa coherente, o traballo de investigación completo para quen queira máis información, para investigadores, que, como no meu caso, é de moita utilidade para a xente que está investigando sobre cuestións que teñan que ver con cousas que se contan nese traballo. Bueno, antes falaba Roque do tema de Josefina, que era Josefina, e de falar un pouco da época anterior ao 36. O libro, como dicía antes, empeza no ano 1936, Viana xa tiña 59 anos, casi 60 anos, por tanto xa tiña unha vida percorrida importante, non? E nestes actos é interesante, sobre todo de cara a xente que poda logo ler o libro, profundizar un pouco máis. Eu espero algún día publicar tamén o libro do 36 para atrás, vamos ir en sentido inverso cronolóxicamente, pero creo que é interesante tamén, sobre todo para Vigo, Pontarés, incluso para Galicia. Quen era antes do 36? Bueno, Alejandro Viana, xa dixen antes, que naceu en 1877 en Ponteareas, nunha familia moi humilde, pero axiña marcha para Vigo, para unhas familias de Ponteareas que estaban ben asentadas en Vigo, económicamente, tiñan negocios importantes, e ali empeza xa rapidamente a destacar, non? Nos propios ecos de sociedade daquela época, que outra fonte de información interesante naqueles anos, se dá conta de como el se vai formando en plan autodidacta, de unha maneira, no círculo mercantil de Vigo, e rapidamente empeza a despuntar desde o punto de vista emprendedor, empresarial, non? Pronto se pon ao frente como xerente e un pouco despois xa como socio dunha empresa que naquele momento vai ser punteira en Vigo, que é unha empresa moi curiosa, porque é unha empresa que se dedica á comercialización e exportación de ovos. Recollían, prácticamente tiñan un monopolio da recollida dos ovos en todo o sur de Galicia, me parecía Pontevedra, parte de Ourense, e todo o norte de Portugal ata Matosiños, con delegacións, almacéns por muitísimas vilas, e un sistema de recollida nas feiras. Bueno, tiña todo un tinglado montado con instalacións en Guixar, en Vigo, incluso con cámaras frigoríficas que acaban de montar, que eran o último naquele momento, con un enxeñeiro que traen de Inglaterra, Alejandro Viana, e esa empresa, en teses doutorais sobre exportacións do Porto de Vigo, se fala, por exemplo, que despois das conservas e pouco máis, o produto que máis se exporta son os ovos, exportaban a Inglaterra, Marrocos, etc. Pero claro, coa diferencia de que conserveiras había bastantes, e empresas de ovos, porque revisei no gasto mercantil, só había a deles, e a del Pidio Villaverde, aquí en Vilagarcía, que foi o alcalde de Vilagarcía, que tamén tiña unha empresa de exportación de ovos, non? Bueno, ele con esa empresa, que está 30 anos con esa empresa, acaba facendo unha gran fortuna, non? Nesa primeira década do século XX, que cando empeza na empresa Jimeno e compañía, que como se chamaba, el tamén se casa con Josefina de outras Fábregas, que era unha familia de cataláns que viñeran pa aquí no tempo da salgadura e que se dedicaba á conserva. El se fai conserveiro tamén, con seus cuñados, de feito acaba sendo representante da Asociación de Conserveiros da Ría de Vigo, era un exemplo de internacionalización e de excelencia. Hai uns discursos dele recollidos no Faro de Vigo espectaculares, onde din como hai que facer coa sardiña para deixar de vender en Cuba e en outros mercados e empezar a vender en Europa, que é onde van a pagar máis e onde hai máis valor engadido. Bueno, cousas que son alucinantes nos anos 10, non? Cunha visión impresionante desde ese punto de vista empresarial. Bueno, el no ámbito persoal, como dicía, se casa con Josefina Dotres como maneira tamén de introducirse definitivamente na burguesía viguesa. Non tivo fillos, pero como decía antes Roque, decidiu acoller, ou non tivo máis remedio, decidiu tamén acoller 6 sobriños que quedaran orfos da súa nai, que era a irmán de Alejandro Viana, e que un día aparecen en Ponteareas todos cazos porque o pai os deixou de lado e aparecen ali, eran nenos pequenos, porque de feito teño fotos deles xa con Viana na comunión. Entón, bueno, moi pequenos, os acolle os 6 na súa casa en Vigo e ao final os educa e os trata como se foran os seus propios fillos, non? Bueno, dicía que no ámbito económico, el durante o primeiro terzo do século XX, un personaxe en Vigo que se codea cos Curbera, cos Fadrique, con todas esas, digamos, familias de rancio abolengo no ámbito empresarial, e ele, promotor do Estadio de Balaídos, con varias persoas máis,
acaba sendo presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo, que é unha das empresas máis potentes naquela época da cidade, accionista do Banco de Vigo. Bueno, para que vos fades unha idea, con cálculos que fixemos con certo rigor, ao cambio a súa fortuna no ano 36, cando a Garda Civil indaga no seu patrimonio para intentar incautarlo, ao cambio estaría en torno aos 3-4 millóns de euros, ao cambio de hoxe, non? Era unha persoa que dende a nada, e coas súas capacidades, e con esa visión progresista que dicías ti, por suposto, porque hai muitísimos exemplos documentados de que efectivamente tiña esa sensibilidade social, a pesar, porque tamén era consciente de onde viña, das orixes que tiña. Bueno, no ámbito social, pois o mesmo, era un personaxe do máis relevante, un dos fundadores do Ateneo da cidade, foi presidente do Círculo Mercantil de Vigo, que era toda unha institución naquela época na cidade, cofundador del Pueblo Gallego con Portela Valladares, con quen tiña unha íntima amizade, unha persoa altruista que se lle facían homenaxes en Vigo a él, ao Dr. Corbal, onde se recadaban cartos e eles decían destinar eses cartos a crear unha fundación Alejandro Viana de apoio á infancia, etc. Vocal e vicepresidente da Caixa de Aforros de Vigo, bueno, infinidade de iniciativas do ámbito social ou incluso económico, e no plano político xa tamén, dende moi novo, se implican nos movimentos republicanos da cidade, incluso encarcerado no ano 17 nunha folga xeral que se produce encarcerado, moita burguesía daquela época encarcerada porque cuestionaban a monarquía e xa eran republicanos declarados, e no ano 23 e 26, vamos ir vendo aquí unhas imaxes, bueno, isto son fotos coa súa muller e coa súa sogra, isto é unha foto do encontro de directivas do Círculo Mercantil de Vigo e da Coruña, onde aparece ele aí no medio. Bueno, isto é outro exemplo da súa vida social e da relación que tiña intensísima con Portugal por os negocios, tanto era así como o home decía que se acordaba de que Alejandro Viana tiña unha habitación todo o ano contratada nun hotel en Porto, porque iba con tanta frecuencia que xa tiña unha habitación del todo o ano, alugada. Isto é un exemplo, como ele organiza un partido benéfico entre o Celta e o Porto no ano 24 para recaudar cartos para un sanatorio en Portugal. Aquí temos a Corporación de Gregorio Espino, no ano 25, Gregorio Espino á dereita, á esquerda é Alejandro Viana, que era o seu tenente alcalde, e na práctica ele era realmente o motor dese goberno, que está todos os días na prensa, defendéndose da oposición, defendendo as políticas fiscais que estaban implementando, que eran revolucionarias naquele momento, donde os ricos eran os que protestaban, e ele era un desa clase, e estaba implementando esas medidas de esforzo fiscal as clases máis pudientes da cidade. Aquí temos tamén un acto tamén en Vigo, con Gregorio Espino, con Calvo Sotelo, que daquela era ministro. Bueno, da relevancia que tiña Alejandro Viana, da fe, por exemplo, este libro, que do ano 30, de un compañero del de corporación, que se chama Tratado de Viguismo, onde fai unha semblanza elogiosa de Alejandro Viana como un persoeiro moi destacado naquele momento na cidade. Bueno, aquí outro exemplo xa nos anos 30 da súa relación con Portugal. Eu non sei quen este home, espero que agora cando se difunda a foto en internet alguén mo poda aclarar, en un balneario en Entre os Ríos. Bueno, estamos xa en toda a Segunda República, el aí se convirte en presidente de Izquierda Republicana, o partido de Manuel Azaña na provincia de Pontevedra. Durante eses 5 anos da Segunda República ten unha relación moi estreita con todo o galeguismo, participa en moitos actos, incluso intervindo con Otero Pedrallo, con Castelao, con Valentín Paz Andrade. Izquierda Republicana e o Partido Socialista tiñan, digamos, unha relación casi fraternal, políticamente falando, e xa cando chegamos ao ano 36, bueno, isto é un exemplo das cartas que falamos antes a Bernardino Machado, que comentei antes. Isto é unha entrevista en el Pueblo Gallego no ano 33, cando se presenta como candidato a deputado, pero non obtén a acta, cando empezou o bienio negro. Isto é unha foto dele en Palma de Mallorca no ano 34. Perdón? Por que vai ali? A Mallorca? Pois indaguei en prensa que hubo, ademais teño a fecha exacta, non sei que, de xuño do ano 34. Ainda non atopei cal foi o motivo de ali. O que está no medio é un agrarista famoso de Ponteareas e de Zona Vigo que se chama Amado Garra, que foi un dos impulsores do agrarismo en Galicia, que tamén ten unha rúa potente. O da esquerda non teño nin idea quen é, pero seguro que hai alguén tamén pola apariencia de ser alguén tamén coñecido nalgún lugar. Isto é unha carta a Alexandre Bóveda no ano 34 de Viana, depois das eleccións, sobre temas de contas que teñen que facer a candidatura de Izquierda Republicana naqueles anos.
E isto é a orla dos deputados que salen elixidos pola candidatura da Frente Popular en febreiro do ano 36. No recado están os deputados galegos, unha parte dos deputados galegos, e aí ampliado, pois, a mirades Alejandro Viana abaixo, arriba inconfundible Castelao, que está a esquerda de Castelao é Osorio Tafal, que fora alcalde de Pontevedra, o que está a esquerda de Viana é Suárez Picallo. Bueno, vos vedes que falo de persoeiros todos coñecidos, no ámbito de Vigo, Gregorio Espino, Totol Corval, todos estes deputados, galeguistas, do Pedrallo. De Viana ninguén sabía nada. Estaba nese círculo, pero quedou totalmente esquecido e desaparecido. Daría casi para unha tese explicar o porqué, que hai moitas razóns, non ten descendencia, nin siquiera política, porque a izquierda republicana desaparece, todo ese legado se perde. En fin, morre en México, e moi pronto, xa no 52. E esta é a imaxe que comentábamos antes do estatuto da entrega do estatuto de autonomía ao presidente das Cortes. El primeiro foi a Azaña, que o 15, este é o día 17, o propio véspera do golpe de Estado. Bueno, hai que decir que cando ele sale elixido deputado, hai unhas entrevistas moi interesantes que revelan tamén un pouco cal era o concepto da política naquela época, non? Claro, ele tiña xa casi 60 anos. Daquela, esta xente se metía en política moitas veces nesa idade avanzada como culmen dunha trayectoria persoal vital, onde xa estivera en política municipal, pero era xa como o cumio, como unha cuestión casi honorífica, non? E ademais unha forma de devolverlle de xeito á sociedade o que eles consideraban que a sociedade lles dera a eles, pois neste caso, sobre todo no ámbito económico, non? E empresarial, onde xa teñen, digamos, a súa vida agregada, xa o foron todo, na cidade de Vigo, xa foi todo, e el mesmo di que para el ata deputado é como un símbolo sagrado, ainda que el non era crente ni nada, pero é como un símbolo sagrado e que vai a exercer con pulcritude, tal, unha rectitude que o caracterizaba esa acta de deputado. Bueno, aí tedes a Castelao, aquí están presidentes de deputacións, alcaldes, etc., que moitos deles voltan esa noite para Galicia no último tren que sae de Madrid, non? A maioría, unha parte importante, pois acaban sendo asasinados en Galicia. El queda en Madrid e probablemente por iso salva a súa vida. El último día que veo a Galicia, a Vigo, foi o 28 de xuño a votar no referéndum do Estatuto de Autonomía. E efectivamente, antes o comentaba Roque, e unha reflexión que eu sempre lanzo nestas presentacións, e é que obviamente, o último que se podía imaginar el cando o día seguinte volve para Madrid, con toda esa vida que tiña detrás, e coa situación na que estaba en ese momento xa de ser deputado como culmen da súa trayectoria, o último que se podía imaginar é que nunca máis iba a volver á súa casa, que nunca máis iba a volver ao seu pobo natal, á súa cidade, que nunca máis iba a volver a ver a maioría da súa familia, a maioría dos seus amigos, do ámbito político, do ámbito empresarial, do ámbito social da súa cidade, nunca máis iba a volver a estar con eles. Moitos deles iban a enterarse nas semanas seguintes, meses seguintes, de que iban sendo asasinados, executados, mortos, e a iso engadíndolle ademais algo que nós hoxe en día xa non o temos, que é a incerteza. Non sabemos todo o que pasou despois, pero ademais do drama e do shock que ten que supoñer para unha persoa que ten toda esta vida nese momento onde o último que se podía imaginar é que fora a pasar o que pasou, e ainda por riba a incerteza durante moitos anos de non saber o que vai pasar o día seguinte, si durante a guerra, unha vez que se perde a guerra, despois, no exilio, e con todas as vicisitudes que teñen que pasar e que vivir, non? Bueno, el durante a guerra está sempre ao lado do goberno republicano, participa en todas as sesións de cortes que se celebran en Madrid, en Valencia, en Barcelona, sempre se vai desplazando co goberno republicano. O inicio da guerra xa el sufre nas súas propias carnes, digamos, o que é a traxedia. Un dos seus sobrinhos que acollera é torturado e asesinado en Pontareas, digamos, o Porto Mártir en Pontareas da Guerra Civil. Outro sobrinho, que era médico, se alista no exército republicano e aos poucos meses morre en combate en Toledo, e quedan orfos os seus dous fillos, que son os que aparecen aquí nesta tarxeta, onde el queda designado durante a Guerra Civil titor dos nenos, aínda que estaba na parte franquista, era unha cuestión máis teórica que real, de que lle consigo unha pensión, etc. Que saibades, por exemplo, que tamén dá idea da figura de Alejandro Viana en Vigo, que o primeiro alcalde republicano de Vigo, Enrique Blaine, no ano 36, é encarcerado e morre no cárcere, enfermo, e antes de morrer nomea titor dos seus 7 fillos a Alejandro Viana e a Eugenio Fadrique, que tamén dá idea de quen era Alejandro Viana en Vigo para que ese señor dixera: eu os meus fillos, se isto ao final acaba ben, que queden a cargo
destas dúas persoas, non? Ben, sesións de cortes, como dicía, en Valencia, en Cataluña, e acaba participando na sesión de cortes máis dramática, digamos, a de Figueres, en febreiro do 39, nos castelos, nos sotos do castelo, a medianoite, onde xa só hai 60 diputados, e ele é un dos que aínda permanece no territorio do Estado ata o último momento, dos casi 500 que tiñan as cortes na Segunda República. Bueno, depois desa sesión, todo se ven abaixo, Cataluña cae, e 500.000 de refugiados republicanos cruzan os Pirineos, e a partir de aí xa empeza todo o que é o exilio e todo o drama, que efectivamente, isto en branco e negro e agora estamos vendo en cor, pero basicamente ven a ser o mesmo, non? Hoxe tiña unha charla nun instituto sobre este asunto e os rapaces comentaban, claro, decían, claro, unha cuestión moi importante, a cantidad de poboación no Estado español que a día de hoxe, cando ve o de Ucraína, está pensando que nos vivimos o mesmo é mínima, non? Porque non quedou, digamos, na memoria dos que hoxe en día vivimos neste Estado o que significou todo isto, non? Ainda está por facer incluso a película sobre o exilio e... Bueno, como sabedes, e se conta no libro, que eu creo que tamén outra virtualidade que ten o libro, máis alá de falar da figura de Viana, se fala de aspectos do exilio que moita xente que sabemos ou saben disto se sorprenden ao ler o libro porque moita xente pensa, bueno, unha vez que se marchan po exilio, bueno, a traxedia de vivir no desterro, pero bueno, salvaron a súa vida, non? É que hubo moita xente que ainda foi peor, o paso ao exilio, o paso a Francia, hubo xente que na guerra non morreu e logo morreron no exilio nesas praias onde foron confinados centos de miles de refugiados. Política de dispersión brutal, as mulleres, os nenos e os vellos repartidos por toda Francia, separados dos homes dende os 18 hasta os 50 e pico anos, que os meten a todos en praias simplemente con alambradas e nas primeiras semanas sin siquiera cobixo, sin siquiera teito de unha clase, moitos morren de inanición, de enfermidades, etc. E nesa situación, Alejandro Viana, bueno, aquí tedes unha imaxe da praia de Argelès-sur-Mer, 90.000 refugiados nunha praia, que se di pronto, 90.000 persoas metidas nunha praia, non? Estas imaxes creo que dan fe de todo o que significou isto. O presidente do goberno presenta un banco que casi non de fame que ten que dar. Sí, claro, que aí non había distincións, non? Logo no libro incluso se conta nun momento dado como un magistrado do Tribunal Supremo estaba dormindo nun palleiro na estación de ferrocarril de Burdeos, non? Un magistrado do Tribunal Supremo español, non? Aí non había, evidentemente, casi distinción, aínda que é certo que Viana, por ter recursos, non é confinado, en parte tamén pola idade, que tiña xa 60 anos, pero os que tiñan recursos, en principio franceses, deixaban que pudieran estar en Francia baixo o seu propio cargo, non? Asumindo os gastos, digamos. Viana, nese momento, podía ter marchado. Ele podía marchar para México, tiña xa dous sobrinhos ali, el tiña a salvo, afortunadamente, boa parte da súa fortuna, éramos a que sabía mover capitais, e, por tanto, tiña en Portugal, tiña negocios en Portugal tamén, e el podía terse marchado para México. Pero decide quedarse, porque o goberno republicano do exilio, que preside Negrín, decide nomealo xefe da sección de migración dese servizo que se constitúe, se chama Servicio de Evacuación de Republicanos Españois, que é outra cuestión moi importante tamén, que nunca se fala dela, que é como un goberno derrotado, cando cruza para outro país, sabendo que detrás levan 500.000 republicanos que estiveron, digamos, arriscando a súa vida nos campos de batalla, etc., non os deixan na estacada, que podían terlo feito tamén, non, sacan recursos económicos e montan todo un tinglado espectacular, porque é realmente espectacular, todo tinglado, a complexidade organizativa que tiña todo o que montaron para atender a eses centos de miles de refugiados a través deste servicio de evacuación, dende o que prestan atención sanitaria, de roupas, de alimentación, alugan albergues, castelos para acoller ali aos nenos en albergues infantís, a orfos, aos mutilados de guerra, é dicir, un sinfín de atención, subsidios, etc., donde efectivamente unha persoa, Alejandro Viana, que sabía mover capitais, é unha persoa indicada para poder facer este tipo de traballo nun país que xa non recoñece o goberno da República, porque xa o 28 de febreiro recoñecen o goberno de Franco antes de acabar a guerra. E teñen que actuar xa nunha sorte de semiclandestinidade co amparo e a tutela do goberno mexicano, que é o único que está a altura das circunstancias, e poñen en marcha todo ese sistema con
trus, con contas bancarias de persoas interpostas, porque non teñen personalidade xurídica, ni siquiera para facer todo o que organizan, que como digo, é inmenso e impresionante, non? Viana se pon ao frente inicialmente da sección de migración, que é a que vai ter a responsabilidade de organizar embarques colectivos para intentar sacar os máximos refugiados de Francia e que se podan asentar en América, onde é fácil que teñan parentes, amigos, familiares, para refacer a súa vida. Isto é un modelo de ficha do SEDE, onde se collen os datos dos refugiados, porque primeiro que hai que facer unha base de datos, un censo de toda a xente, localizar onde están, intentar a reunificación familiar, porque estaba todo o mundo disperso. Isto é unha ficha de filiación dun refugiado asinada por Viana xa como director do SEDE, porque primeiro é responsable dos embarques, pero uns meses despois xa se convirte en director de todo o servizo. Unha das miles de fichas que atopei nos arquivos, no arquivo do PNV, e estos xa son os barcos, porque a partir de abril do 39, Viana, ao frente dese servizo, se encarga de organizar con outros funcionarios, con outros traballadores, algún de Pontareas, deputado provincial de Izquierda Republicana, Pastor Candeira, se encarga de organizar eses embarques, contratar os barcos, xestionar os permisos de residencia neses países, negociar coas embaixadas, os cupos de recepción, as pasaxes, os permisos dos propios franceses para que podan sair de Francia, o aloxamento nos portos de embarque na véspera, que todo un senfín de xestións onde efectivamente a súa experiencia empresarial era evidentemente un factor que facilitaba seguramente as cousas. Ele é o responsable de barcos para os que tedes digamos, máis coñecemento do exilio, que vos sonará moito, o Méxique, o barco Ipanema, o Sinaya, ou o Winnipeg. No barco Winnipeg que vai a Chile, donde Alejandro Viana está no porto de Burdeos con Pablo Neruda, os dous, xuntos, organizando ese flete para Chile, porque Pablo Neruda era cónsul especial do goberno chileno en Francia, con esa finalidade de sacar a 2000 e pico refugiados para que refixeran a súa vida en Chile. Bueno, aí vedes todo o recoñecemento que se facía a México, aí está Cárdenas, o presidente de México, que foi realmente o país que estivo a altura, dando todo un exemplo de respeto e de defensa dos dereitos humanos nesa situación, e no que viría despois, que sería moito peor que a ocupación alemana. Bueno, este é un exemplo de as centos de cartas de Alejandro Viana, miles de cartas de Alejandro Viana, moitas son de formulario. Esta hoxe me parei a lelo e de repente dixe, pues mira, este outro detalle, e se vos fixades, está falando con un delegado do servicio nuns campos de refugiados, porque os campos de refugiados, estos en decembro, todavía seguían nas praias, dende febreiro, moitos, miles deles, e donde mirades como lle digo tal que xa deu orde para que se transfiran a conta corrente aí onde estaban en ese campo a cantidade de 4.472 francos, importe da construcción de prótesis para 22 enfermos. Isto simplemente é unha cuestión anecdótica, pero que permite entender a magnitude do traballo e do que se estaba facendo para intentar mellorar as condicións de vida e non deixar na estacada a eses centos de miles de persoas que tiveran que sair de España. Probablemente non hai exemplos na historia humanidade, por lo menos recente, de que ante unha oleada de refugiados o goberno derrotado sexa capaz de outro país e sin ningún tipo de apoio dese país de organizar un sistema destas características. Bueno, a partir de finais do 39, xa con Francia metida na guerra mundial, as cousas empezan a complicarse. Pensade que Franco ten embaixadores, ten os servicios secretos en Francia traballando con total normalidade, porque é un Estado, un goberno recoñecido, e Francia xa, con todos os problemas que hai con Rusia, porque pactan con Hitler, a parte de Polonia, etc., Francia xa empeza a mirar con recelo a actividade dos republicanos, que se o diñeiro ven de Rusia, que conexións teñen con a Unión Soviética, e entón empezan xa os problemas. Xusto cando viene nomeado máis director xeral, intervencións policiais, incautación de cartos, de material, de documentación, un proceso judicial onde teñen que estar declarando continuamente nos tribunais franceses, acusados non se sabe moi ben de que, e Viana vai sorteando todas as dificultades, continúa mandando cartos aos campos para que se vaya distribuindo e se siga atendendo a toda esa xente, e nun deses momentos, como vedes, ten que sair facendo unhas declaracións moi diplomáticas, seguramente dicindo algo diferente do que pensaba sobre o goberno francés, nunha ronda de prensa ante os xornalistas franceses en París para defender o que están facendo
e que esa intervención judicial e policial non ten razón de ser, e ao mesmo tempo agradecer o traballo que supostamente estaba facendo o goberno francés tamén de axuda a eses refugiados, non? Bueno, chegamos así a maio do ano 40, os alemáns entran en Francia, en xuño xa chegan a París e 2 días antes de que os nazis ocupen París, Alejandro Viana escapa a cara a Burdeos, como centos de miles de parisinos, e ao chegar a Burdeos aínda é capaz de organizar un último flete para 500 refugiados con rumbo á República Dominicana, donde él non marcha. Van traballadores, os poucos que quedaban xa, do servicio, o servicio xa está disolto, evidentemente, eso xa é, digamos, a hecatombe, e aínda organiza ese flete, non marcha, se queda en Burdeos, e neses días tamén organiza, seino gracias a López Barrantes e as súas memorias, organiza incluso o aloxamento de Negrín, do ministro de Facenda, de Casares Quiroga, de un grupo pequeno de 15 dirigentes republicanos, o presidente do País Vasco, creo. Tamén, sí, Aguirre, organiza o aloxamento, e neses días, por consello do embaixador de México, ese grupo de dirigentes marchan de Burdeos, no medio dos bombardeos xa da aviación alemana, marchan de Burdeos con tropas polacas, eles marchan un barco carboeiro grego nas bodegas, con identidade falsa chilena, bueno, todo moi rocambolesco, moi de película, pero Alejandro Viana tampouco se marcha, claro, ao principio dicía, pero como non marchou? Que cousa máis rara, porque se queda aí, cando marcha todo o mundo, marcha Negrín, o presidente do goberno da República, Azaña non, porque xa estaba enfermo e dixo que non marchaba e quedaba ali. Eu non sabía ata que atopo este libro, e donde, perdón, este libro non, ata que atopo outro libro, que se publicou non hai moito tempo, coas cartas, coa correspondencia que recibía o embaixador de México nesas datas en concreto en Francia, e donde aparece unha carta de Alejandro Viana, donde Viana lle conta ao embaixador o motivo polo que se quedou en Burdeos cando se produce xa a ocupación alemana e o armisticio e todo o que foi logo o goberno colaboracionista de Petén. Viana di na carta que decidiu quedarse ante a ocupación alemana porque consideraba que era o seu deber continuar axudando os refugiados republicanos, así de sinxelo, é dicir, aplica esa máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco. E máis di que non para o SERE, porque o SERE xa estaba disolto, pero que ele era tamén en París o representante das Sociedades Hispanas Confederadas de Nova York, da Federación Galega de Sociedades, da Federación de Sociedades Galegas en Bos Aires, que recurrían a Viana para enviarlle cartos e para que él xestionara a saída de galegos que estaban en Francia refugiados e que os reclamaban familiares, amigos, e lle mandaban os recursos necesarios para que Viana se encargara de localizalos, xestionar as pasaxes, os visados, etcétera, etcétera, e sacalos en barcos de liña regular, non os que organizaba o propio SERE, non? Bueno, ao final el se queda para intentar axudar, pouco pode xa axudar. A ocupación xa é definitiva e empezan xa os secuestros. Franco xa ten as complicidades necesarias para conseguir a ansiada vinganza, e aí empezan os secuestros máis que coñecidos de Companys, o presidente da Generalitat, Fernández Vega, un amigo de Viana que era médico de Pontareas, que fora gobernador civil en Málaga, que o secuestran, o manda para España e tamén o fusilan un par de anos despois, e Alejandro Viana tamén o intentan secuestrar. El mesmo conta nunha carta ao embaixador de México, donde di como tivo unha tentativa de secuestro da Gestapo e da Falange, pero que gracias a unha confidencia conseguiu eludila, a pesar de unhas situacións que se producen de detencións de persoas coñecidas que estaban aí no seu entorno, non? Bueno, ten que esconderse, como decía antes, Roque cruza de oeste a leste Francia, 600 kilómetros, para esconderse la Loubesque, que é unha das un pobo que está preto da fronteira con Suiza. Isto é unha postal de Viana a súa irmán dende Burdeos, o 17 de xuño do ano 40, donde simplemente lle di continuo sin novedade. Pero mirade o cuño que está aí invertido, que é o cuño de censura militar. Evidentemente, toda a correspondencia estaba censurada, e a pesar das precaucións, lle estaba informando a súa irmán de que estaban ben e que estaban en Burdeos, porque senón como sabían que pasaba con eles no momento xa que todo se viña baixo en Francia, pero estaba dando unha pista tamén aos franquistas de que estaban en Burdeos, efectivamente. Sabe Dios se a mellor gracias a isto foi polo que o localizan e que afortunadamente recibe esa confidencia, non? Bueno, este é o pobo de Loubesque. Estas fotografías que os vou poñendo ahora de sitios son en realidade postais que están manuscritas por detrás por él ou por o que acompañaba ese veciño de Pontareas que se chamaba Pastor Candeira, que era tamén funcionario do servicio de evacuación. Están escondidos durante bastante tempo intentando ver como poden sair de Francia, non? Xa non hai embarques, se trasladan a Sanary-sur-Mer, que é un pobo xa preto de Marsella, no Mediterráneo, porque hai
certas posibilidades de embarcar nun buque que se vai fletar para sacar a centos de xudeos e persoas de outras nacionalidades europeas. E se está xestionando por parte dos dirixentes da República que están en Londres, en Inglaterra, a posibilidade de que embarquen aí un grupo de 200 republicanos. Depois de moitas vicisitudes, de moitos problemas con servizos secretos franquistas, coa Gestapo que intenta impedir o embarque, sin saber moi ben como é capaz de pasar desapercibido, porque algúns sí que os detectan o embarque e os mandan baixar. Esa é unha hipótese que se comenta aquí, cambiando apelido e poñendo que é industrial e sin falar de que era diputado, pero o certo é que consigue embarcar finalmente no Alsina, ese barco que sae de Marsella en xaneiro do 41. E unha viaxe que tiña que ser de 20 días para chegar a Buenos Aires resulta que se converte nunha odisea de case un ano por África. É dicir, se ata aquí xa era todo épico, xa fora toda unha historia como para, facer unha película, pois aínda faltaba, o último capítulo dunha nova odisea que aínda completa toda ese carácter épico da súa vida nesta etapa, non? Efectivamente, chegan a Dakar, poucos días despois, desde partir de Marsella, non sin correr o risco de que a Armada franquista puderan apresalos pola zona de Gibraltar, etc. Chegan a Dakar e de repente se atopan que non poden continuar a viaxe porque non teñen o permiso dos ingleses para cruzar o Atlántico e o barco, un barco de bandeira francesa que é un país beligerante para os aliados, porque está ocupado por Alemania. Non teñen o permiso para cruzar o Atlántico e era un risco serio porque non sería o primeiro fundimento dun barco incluso de pasaxeiros no Atlántico nese momento de Guerra Mundial. E se teña que quedar vivindo dentro do barco durante 5 meses nun país con un clima tropical, donde enfermedades, etc. Hai xente que morre nese barco durante ese período de tempo, e aí Viana ten a oportunidade de novo de exercer o seu labor humanitario. E sabe Dios como manexaban os cartos, a verdade que eso sí que non mo explico, pero consiguen transferirlle de Inglaterra 100.000 francos que reparten entre toda a pasaxe de refugiados republicanos no barco para que podan ir subsistindo e saindo do paso, non? Despois de 5 meses os devolven a Marrocos, o barco volve a Marrocos a Casablanca, os meten nun campo de concentración durante varios días hasta que por mediación do cónsul de Argentina saen dese campo e poden vivir libremente en Casablanca, pero coa ameaza de que podan devolvelos a España, porque evidentemente seguía sendo un protectorado francés e, por lo tanto, había un risco real, non? Bueno, volve de novo a exercer o seu labor humanitario xestionado co Consulado de México en Marsella, visados para entrar en México, buscando un barco con outra organización que había en México tamén humanitaria dos republicanos, e finalmente consiguen que un barco que sae de Lisboa, e gracias tamén a xestións del, porque tiña moita relación con Lisboa, con Portugal, un barco que sae fletado por unha organización xudea, recolle a estes 200 republicanos en Casablanca, que consiguen finalmente por fin chegar a México, a Veracruz, en novembro de 1941. Esta é unha das cartas que el manda dende Casablanca, o 12 de agosto de 1941, o ex-embaixador da República en Londres, a Pablo de Azcárate, explicándolle a situación, o que están facendo e o que necesitan para sair, non? Este é o barco Cuanza, que é o último barco no que consiguen marchar dende Marrocos, como acabo de comentar. Esta é a ficha de refuxiado del, cando entra en México, en 18 de novembro de 1941, e esta é a súa muller, que chega a México no ano 47. 11 anos despois, que estiveron 11 anos sin verse, evidentemente hasta o 41, 5 anos por razóns forzadas, despois era porque a nai desta señora, a muller dela estaba moi enferma, tivo que esperar a que morrera, etc. non? Pero 11 anos separados, sin volver a verse, máis que só por correspondencia comunicándose, e censurada, claro. E isto xa son fotografías del en México, unha delas é a da portada do libro, e estas son as últimas imaxes del, arriba nunha comida con outros exiliados en México, abaixo coincidindo coas cortes que se celebran no exilio no ano 45 con outro deputado, o que está aí á dereita, e logo xa hai moi poucos meses antes de que morrera en abril do ano 1952. Bueno, como vedes, relatar o libro foi para mí, como dicía antes, Roque, e por iso fixen ese epílogo botando mal dese discurso de Martínez Barrio,
foi, ante todo, ademais dese acto de resurrección, un acto de xustiza, non? Eu non creo no máis alá, pero a veces me entran ganas de creer e pensar que Alejandro Viana, despois de observar dende o ano 41 ou dende o ano 52 que morres, que durante 70 anos non se sabía absolutamente nada de todo o que fixo, de todo o que significou en toda a súa vida en Vigo, pero logo, sobre todo, nesta situación tan tráxica, que tivera, digamos, a satisfacción de ver que, ainda que fora 70 anos despois, sae a luz, se resucita e se dá a coñecer a toda a poboación galega co libro, con estes actos e con moitas outras cosas que estamos facendo con medios de comunicación, etcétera, etcétera, non? Isto, ao final, o que reflexa é algo que moita xente, cando rematan os actos, sempre me comenta, non? Que xente que incluso ten bastante relación con este tipo de temáticas, que din, eu non me explico como nunca escoitara falar deste home, non? Nunca escoitara nin sequera o nome e o apelido, non? E efectivamente é unha mostra máis da anomalía democrática do Estado español a hora de pasar da dictadura á democracia sin facer o traballo que había que facer de restauración, de recuperación da memoria, de xustiza con todas estas persoas. E, efectivamente, increíble que a estas alturas xa, casi 50 anos despois, incluso cando está falando de recuperar a memoria histórica, aínda se polemiza, non? Si se debe facer ou non se debe facer, si é reabrir feridas, etcétera, etcétera. É evidente que había un problema, e a prova máis evidente é o meu avó, non? O meu avó falaba do seu tío, e tiña información guardada nunha carpeta, pero nunca dixo quen era nin por que marchara para México, ata que eu lle pregunto no ano 2000. Iso xa revela que foi, como foi a transición, de que esa xente seguía sin ter claro que fora oportuno falar desas cousas, non? Hai moitos que fixeron traballos semellantes aos de Viana, non vamos a entrar aquí en comparacións, pero que demostran a normalidade de outros países. Hai o Schindler, o de Schindler é moi relativo, porque Schindler era un nazi que, bueno, que efectivamente sobornou aos nazis para salvar o que era a súa man de obra barata, etc. Pero, bueno, hai o Schindler portugués, Aristes de Sousa, que fora un diplomático que fixo moitos visados para os xudeos en Francia, coincidindo con Viana. Hai o Schindler mexicano, que é Gilberto Bosques, o cónsul de Marsella, exactamente o mesmo. Buscades en internet e recoñecementos, libros, documentais, que xa digo, non vou facer comparacións, pero evidentemente, para empezar, actuaban baixo paraguas diplomático dos seus estados. O risco que corrían era máis relativo que o de personaxes como Alejandro Viana, que ademais, como se mirou, perseguidos judicialmente, policialmente, intentos de secuestro para matalos, etcétera, etcétera, non? Bueno, ao final todo isto se rescata, por desgracia, sabedes que primeiro, por pura casualidade, no meu caso é evidente, se o meu avó non falara do seu tío, se non vivira bastantes anos, e se a mí un día non se me ocurrira de casualidade casar os dous datos e seguira pasando de todo, isto non teria saído a luz, e seguro que nunca sairía, porque sería difícil que alguén buscara pezas tan dispersas de un personaxe en tantos lugares, non? Entón, pura casualidade e voluntarismo, por desgracia, é o que temos. Pero, bueno, en definitiva, con isto que facemos é non rescatar simplemente a vida dunha persoa, sino, sobre todo, recuperar uns valores e uns principios que, sen dúbida, nos poden servir a todos e todas nós como unha referencia e tamén como un orgullo colectivo do noso pasado, desmontando mitos, como os que comentabades antes, de como era o noso país antes do 36 e que nos tamén permita facer a reflexión de como sería hoxe en día se non tivera pasado o que pasou e se as potencias occidentais non nos tiveran deixado na estacada, como estamos vendo agora, que se volve a repetir a mesma historia, non? Bueno, pois nada máis e moitas grazas, perdonade, xa vos dixen que eu, para resumir, era un desastre. Parece que fixen spoiler do libro, pero tamén vos podo decir que hai moitas cousas que non contei, entón ainda hai moitas cousas que se poden descubrir no libro, e nada, moitas grazas por estar aquí. Bueno, nada, de verdade que, bueno, dixo rápido e fixo un resume, non? Porque a verdade que o libro é, bueno, é abrallante, impresionante e eso ten un dinamismo, unha celeridade, porque son tantas cousas que contar, non? Que realmente engancha, o sea, que altamente, bueno, non sei, a mí foi do que máis me impactou nos últimos libros que tive unha oportunidade de ler. Non sei se tenes algunha pregunta para Roberto. Son horas. Non teño ninguna pregunta, pero quero
certificar o que dixestedes vos, de que este libro leese dun tirón. Este libro botaron por Reyes este ano. Anda, sí. E leílo de seguido. Verdad, engancha. Empecé non para aí. Isto vai en alabanza do autor, non? O autor fala moi ben, pero escribe mellor. É que está moi ben escrito, non é fácil facer ese relato con tanta cantidad de información, saberlo condensar, facelo tan ameno. Repito tamén dúas cousas que dixestes vos que, por desgracia, a actualidade deste relato e desta historia. Tanto polo que contaste desde o que estamos vindo, non? Ese espanto desas fotos de o que supuxo escapar por aí da Francia. E por outra cousa que non falaste moito, pero no libro sí queda moi ben explicada, que é esa peleita entre Prieto e Negrín, esas divisións internas casi miserables, non? Que nos levan a perder ocasións de facer o que hai que facer. Non digo máis porque creo que estamos nestes días e nestas horas asistindo a estas duas cousas, ao espanto da escapada, esta estampida. Nos estamos agora como estaba este home no ano 39, que nesa incertidumbre de non saber que vai pasar. Pero, sobre todo, repito tamén esa miseria desas peleas internas en momentos en que o importante está en outro sitio. Gracias por haber escrito este libro, porque apréndese moito e léese moito. Pois moitas grazas. Que saibas que estivo no Colexio Magariños fugazmente, pero tamén foi alumno do Colexio Magariños. Digo porque estás falando con o señor Magariños. O seu pai foi o que digamos, fundou ese colexio, no cal ti estuveches un ano. Avó, perdón. Pois estive en primeiro de Xever. Tamén sei o difícil que é resumir. Pois nada, se non ten máis preguntas... Espera, sí. E non queria facer unha pregunta. Sí. Mira, o Concello de Cambadas preocupouse alguna vez, o que estaba falando o tema este, de facer unha lista ou de preocuparse da xente que morreu no sitio de Cambadas. Non sei se tiveches oportunidade, fixemos unhas xornadas foi no 18, 19, sacamos o libro este da represión franquista en Camartelo. A ver, non é doado, nós agora temos tamén programados unhas xornadas que ían ser justamente coincidindo co aniversario da Segunda República, pero como nos coincide que a Semana Santa, van ser esta primavera, vale? Van a intervir autores que fixeron precisamente libros sobre a represión franquista en Galicia, sinadamente na comarca do Salnés. Entón, espero que aí, nese seminario que imos facer, saian algúns datos, non? E, bueno, a ver, eu tamén podoche decir que bueno, falo con persoas que están traballando nese sentido. A mí gustaría meter tempo como Roberto. Claro, que ese é o problema. Para poder, por exemplo, dedicarme un libro tamén a meu tío avó, Castor Cordal, como fixo el co seu tío bisavó, e, bueno, aínda que a súa historia xa foi narrada tamén por Monse Fajardo e tamén está no libro que fixemos sobre a represión franquista en Cambadas, pero, bueno, sobre o que diste hai moito que traballar e... É unha pena, non, que esta xente, se vamos morrendo xente que os sabemos, pois... No, sabes que no libro de Kiko, sabes, no da represión franquista de Cambadas, Pazantón, aí, o sea, na lista de víctimas están, por un lado, os que foron asesinados, non? Pero depois están, digamos, as víctimas donde se inclúen tamén as persoas que tiveron que marchar, exiliados, deportados, non? Que sufreron algún tipo, digamos, de represión por parte do franquismo. Kiko sei que está traballando para ampliar esa lista, agora mesmo, porque ainda falamos aí atrás, e precisamente el virá aquí a ese seminario, non sei, a ver se igual non o podemos facer ata o mes de maio, pero queremoslo facer antes do verano. E a ver se aí pois aparecen máis datos
e podemos finalmente facer o que ti dis, que me parece unha boa suxerencia. O problema do que estás comentando ti é que, aínda que dentro dos concellos podamos, porque eu tamén me incluo neste caso, estou nun goberno municipal e de feito estamos ahora vendo como intentar abordar iso. De feito en Pontareas Dago Maiás apoiou a través dun certamen, dun premio que hai de investigación, un deses traballos, que é un traballo bastante potente dentro dos que moi hai en Galicia, que é na zona do Condado. Un historiador fixo un traballo moi ben feito, moi minucioso, de toda a represión legal e paralegal, legal non, institucional e paralegal, con todos os detalles, nomes e apelidos, onde eran, indagou en todas as causas nos arquivos militares e tal, pero queda coxo, por exemplo, porque falta todo o tema que ten que ver co exilio. Claro, isto ten que abordarse noutro ámbito, non? E cando foi o tempo do bipartito se puxo en marcha a iniciativa dos nomes e as voces coa Universidade de Santiago, aí arrancou, se fixo xa un primeiro traballo de base de datos onde se pretendía recoller todo o elenco de persoas que sufrían a represión, incluído os exiliados, de feito aí aparecen muitos exiliados, e iso, en canto rematou ese período de 4 anos e cambiou o goberno da Xunta, se cortou automáticamente o financiamento, porque estas cosas, sí, por voluntarismo funcionan así, pero a contagotas. Se quere facer un traballo serio e tal, fai falta financiamento. Fai falta xente que se dedique a iso en corpo e alma, porque exixe muitísimo traballo de investigación. Eu xa digo, levo 20 anos, teime, pero semanas de vacacións, en vez de vacacións, estando en arquivos, veña a buscar aí a lo louco, con rapidez, e cosas que ainda me quedaron atrás por non ter tempo para iso, non? Ese é o problema. Dentro dos concellos, claro que podemos facer cousas, pero ao final o que ten que haber un traballo plantexado globalmente, financiado correctamente, programado tamén correctamente, e que non dependa únicamente do voluntarismo, ni siquiera dos concellos, non? Que, home, algo podemos facer, e seguramente máis do que estamos facendo pode ser, non? Podemos facer o que fixemos con Kiko, por exemplo, non? O sea, Kiko aparte tamén fixo Porriño, Paz Antón, sabes? E non sei se, bueno, do Porriño seguro sei que fixo tamén o mesmo traballo. Claro, a mí calquera investigador que me veña me digo, oye, queremos facerlo, hostia, conta con o noso apoio, conta con a nosa colaboración, por suposto, non? E, bueno, no caso de voces dos nomes as voces estaba Lourenzo Fernández Prieto aí, dirixindo ese traballo, e, bueno, de feito sí que hai publicacións ao respecto, e tamén creo que hai unha página web donde sí que se pode acceder ao listado. Pero está super incompleto, porque sí, está incompleto, pero, por exemplo, accedín para buscar que se eso estuviera funcionando, si estaba chegou a haber unha interrelación, ni siquiera para aproveitar todo o que hai por aí disperso, non? Porque ao final hai moi disperso. Cando estaban pola metade da investigación, le cortaron o grifo. Foi cando foi o cambio. Que xunta que pillaba algo máis. Un pequeno detalle, que descubrí aquí unha conexión con Cambados. No barco Ipanema, que xestionou Alejandro Viana, foi exiliado Ramón Cabanillas Fillo. Está no libro que escribeu este Elixio Rodríguez. Elixio Rodríguez coñeceu personalmente a Viana, e eu estive con Elixio Rodríguez e o entrevistei antes de que morrera en Bande. E o coñecera, de feito se fala no libro de Elixio tamén, porque o detiveran e entre Viana, Castelao e tal, o sacan do cárcere. Eu, para mí, que tamén o leo e tal, sabes, falas de riguroso. A mí unha cousa que me chamaba a atención que parecía durante todo o libro que tiñas unha obsesión en decir todo o que digo está demostrado. De formación profesional. Non sei, a mí foi algo que dice, é algo que era... Señoría... Está aquí, hai aquí esta evidencia, non? É dicir, como dixo, joder, tens que ter como un plus de autenticidade, non? Pero ainda así, todo hai que dicilo, todo o que digo eu non se di de onde sae, porque senón sería insufrible tanto que de páxina. Pero por iso ponemos ao final dentro da bibliografía, ponemos a páxina web, o traballo de investigación, do que teña dúdas, podría ali a comprobar, porque case salen as mesmas frases e xa aparecerá de que documento sae, non? Non, que me pareceu iso que dixo, hai algunha constante, non? Bueno, tedes que lelo. Te agradezco o traballo. Moitísimas gracias a todos por ir.